Ola, boas. Hoxe vou falar dos produtos que hai na miña casa, da súa marca, da súa procedencia e da alternativa fabricada en Galicia. Empezando polos lácteos, a leite que consumimos na miña casa é esta, é bastante coñecida, xa que é da marca Hacendado, de Mercadona. Tamén consumimos yogures da marca Larsa, pero agora mesmo non teño na miña casa. Bueno, unha alternativa galega pois podería ser Feiraco, Larsa ou Deleite. Seguindo cas legumes, eu teño estas que son da marca Penelas, que están fabricadas en León, pero a súa alternativa galega podería ser a fava de Lourenzá. Bueno, seguindo co arroz, na nosa casa consumimos este, que é da marca SOS, unha marca moi coñecida que se fabrica en Valencia. É unha alternativa galega que encontrei é o arroz de Portomuíños, que é un arroz con algas, bueno, fabricase en Portomuíños, na Coruña. O seguinte do que vou falar son as pastas, macarróns, espaguetis, todo este tipo de cousas. Bueno, temos macarróns, tanto macarróns como espaguetis, consumimos estes, que son da marca Hacendado. Ui, que son un macarrón. Tamén temos estes que son da marca Milanesa. Bueno, Hacendado é española, bueno, distribúese por toda España, e Milanesa é de Portugal, sí. Tamén temos pastas Gallo, que son de Madrid, de Barcelona, perdón. Bueno, as alternativas galegas que encontrei son Delicios de Salceda, en Pontevedra, Gallega Selecta de Alimentación, tamén en Pontevedra, Gurs Gourmet en Ourense e Industria Severino Pedrosa en Pontevedra, e tamén La Trattoria Coruñesa na Coruña. Ben, o seguinte son os chocolates. Consumimos chocolates, bueno, Hacendado neste caso. Tamén consumimos Nestlé, que é suizo, e Milka tamén suizo, e tamén para o chocolate, a taza e todo eso, temos este Chaparro, que está feito en Ourense. A súa alternativa galega pode ser a fábrica de chocolate Juan Vázquez Pereiro, perdón. Tamén Chocolates Valor, que tamén é galego. Ben, o seguinte son os cereais. O pan que consumimos é o da panadería local, este de aí. Tamén consumimos pan Bimbo, este que é da marca IFA Eliges, vese por aí, bueno, no, por aquí. Tamén consumimos este, que é de Hacendado, bueno, a marca IFA Eliges é de Madrid. Hacendado tamén temos estas tortas de maíz, de trigo, pues para facer fajitas ou cualquier outro tipo de cousas. Cereais temos estes que son da marca Kellogg's, que son de Estados Unidos. A alternativa galega que podemos atopar, atopei, bueno, pois o pan local, por exemplo, o pan de Chousa, que é un fabricante de pan que está en Lugo, e fabrica pois todo tipo de cousas con pan, empanadillas, todo este tipo de cousas. O seguinte do que vou falar son as conservas. Conservas, pois temos de Hacendado, bueno, estas sardiñas, este que é este atún, de Hacendado. Temos estes berberechos da marca do Nord, que é de Holanda. E despois temos este atún que é da marca Cortizo, que se fabrica en Rianxo. E alternativas galegas, a parte da marca Cortizo, que é de Rianxo, pois, por exemplo, temos Conservas da Porta, que está en Pontevedra. Bueno, o seguinte son os ovos, que nós ovos non compramos no supermercado, é dicir, os nosos ovos son caseiros, da miña avó especificamente, non os consumimos. Alternativas galegas, a parte dos ovos da propia casa, pois podería ser o Galo Celta, que basicamente distribúe ovos de Galicia. O seguinte elemento, bueno, os seguintes produtos
serían os denominados outros, que son, por exemplo, pizzas, panrelados, o sea, aperitivos salgados, etc. Eu solamente arranxei o pan rallado, que, bueno, aínda que este nun vidro é da marca Hacendado. E tamén as pizzas, non compramos pizzas xa feitas, senón que facémolas caseiras e empregamos esta masa que é da marca Hacendado, aínda que o resto dos elementos pois son caseiros, son naturais. Bueno, empresas que poden proporcionar este tipo de cousas pois poden ser, por exemplo, a empresa Dani ou Galipizza, que está en Santiago. Pois fabrica pizzas, fai pizzas e distribúeas e ten bastante stand. O seguinte do que se fala son dos froitos secos. Eu atopei estas noces, pero na nosa casa sempre solemos ter abelás, amendoas, naturais, dos nosos, bueno, da miña avó, que ten árbores e iso. Bueno, algunhas empresas así que fabrican froitos secos pois poden ser Distribuciones Carballo S.L. De Ourense ou froitos secos El Nogal, que están en Pontevedra. O seguinte son as froitas. Froitas tamén consumimos todo caseiro prácticamente. Por exemplo, collín esta mazá, aunque temos máis cousas. Os plátanos non os compramos, o sea, non son caseiros, obviamente. Comprámonos, son plátanos de Canarias, serán de Canarias, supoño. Algunhas, bueno, as hortalizas tamén son todas caseiras, esas sí que non as compramos ninguna. Collín este tomate, aínda que temos pois leitugas, pementos e outros máis cousas. Empresas que distribúen froitas e hortalizas pois poden ser Galicia Plátanos Distribución en Pontevedra, que esa pois distribúe plátanos en Galicia, un pouco raro. Hortícolas Galegas SLU en Ourense, a Pousa SL en Gondomar, bueno, en Pontevedra, e Acción Eólica de Galicia S.A., que tamén están en Vigo. Ambas coinciden, xa que moitas dedícanse á produción de froitas e hortalizas tamén. Bueno, as carnes que consumimos tamén a maioría son caseiras, xa que pois facemos a matanza ou compramoslle a produtores locais, por exemplo, o xamón comprámoslo aquí. Bueno, a carne, pois encontrei isto, que é o que vou comer hoxe. Aínda que tamén empregamos, bueno, carnes procesadas, pois comprámolas, por exemplo, teño esta carne, que é La Selva, é bacon, faise en Girona. E algunhas alternativas pois podrían ser de Galicia, a Bello Pardo S.L. en Coruña e a Cortiña dos Acibros en Lugo, perdón. Embutidos, xamón, chourizo, salchichón, todo este tipo de cousas. Pois tamén teño, bueno, este que xa mencionei antes, este non é procesado, perdón. Procesado pois, pode ser hamburguesas, eso, que tamén compramos en Mercadona, pero aínda compramos máis, o sea, consumimos máis produtos caseiros. Embutidos, temos, por exemplo, este xamón, bueno, xamón de York, da marca Hacendado, sí. Pero chourizos e este tipo de cousas non atopei agora, non teño en casa, pero facémolos na matanza, pois xa agardamos para o resto do ano. Algunhas variacións non, algunhas alternativas producidas en Galicia, pois poden ser embutidos lalinense, en Lalín, ou chorizas Galicia, en Chorigal, chámase. Embutidos Pontevedra Salgueira, na Salgueira tamén produce embutidos, é unha alternativa galega tamén. O seguinte do que vou falar son os aceites, vinagres, este tipo de cousas. Bueno, aceite consumímolo, o sea, comprámolo local,
Bueno, teño aquí, cargado. Vinagres, pois consumimos da marca Hacendado tamén. Que máis tamén? Vinagres, bueno, aceites, tamén está aquí. Manteiga, tamén temos esta, que é da marca Hacendado, que é a que usamos, basicamente. Alternativas galegas, pois, por exemplo, de aceite, encontrei Aceites Abril en Ourense, Ouro de Quirogas en Quiroga e Iberpronto en Vigo. Pescados, mariscos, etc. Comprámoslo no Gadis, que, bueno, Gadis ten a súa sede na Coruña, en a empresa galega. E o pescado, pois, tamén é galego. Algunhas alternativas galegas, pois poden ser, bueno, a parte de Gadis, que xa é galego, Lujos del Mar en Pontevedra e a Lonxiña, tamén en Pontevedra. Por último, bueno, temos as salsas e as bebidas. Salsas, teño algunha máis que esta, pero, bueno, estas son ketchup e mayonesa, mayonesa, perdón. Están compradas son da marca Hacendado. Non atopei ningunha alternativa galega que fabricase salsas, non o sei. Bebidas, bueno, pois teño auga, que é auga local, si, da marca Cabriroa, aínda que agardamos en garrafas pequenas, bueno, pequenas non, garrafas máis grandes, non vou traer unha garrafa. Tamén temos, bueno, de refrescos Coca-Cola, que é, pois, bastante coñecida. Viño, tamén temos, bueno, viño caseiro, este é, creo, Monaguillo, de Monterrey, aínda que tamén consumimos viño caseiro, que nos van dando algún familiar, etc. Cervexa, temos cervexa Estrella Galicia, que xa, pois, como di o propio nome, é galega. Bueno, pois alternativas galegas, o viño de Monterrey, en Ourense, o viño de Rías Baixas, ou, bueno, Estrella Galicia tamén é unha alternativa galega á cervexa. Finalmente, como conclusión, gustaríame incitar a todos os galegos a que consumisen produtos feitos en Galicia, ou que os consumisen máis, en maior ou menor medida intentalo, para así, pois, favorecer a industria local, a produción local, os negocios locales, crecer todos xuntos, sen deixar que apartando un pouco máis os negocios que veñan de fora e apoiar máis o que este en Galicia.